Ola, son Emmanuel Joven, son diseñador gráfico e, polo visto, unha persona con moito tempo libre porque hoxe vou intentar adiviñar de que vai unha película que aínda non se estrenou solo analizando o seu cartel promocional. Hoxe toca Antes de Nós. Imos ver se podo adiviñar de que vai a película antes de vela, só que a información que poida sacar analizando todas as capas ocultas deste cartel. Primeiras impresións. Así a primeira vista o que vemos é o cartel dunha película en galego na que sale un chico que quen será, non? Con esas gafiñas redondas, a gravata de lazo, o pelo lamido e a mirada potente do nacionalismo galego nos seus ollos, non? Evidentemente é o boss final do nacionalismo galego, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Por se tiñas dúbidas, o nome está na parte superior, o sea que non hai pérdida. Mais abaixo temos o título da película, Antes de Nós. O primeiro que me chama a atención é como están colocadas as palabras, e que parece facer referencia ao período anterior do grupo e da revista Nós, así que debe ser a época de antes do seu boom como escritor. Logo tamén, se te fixas, hai un debuxo a carboncillo entre o título e a foto que parece de un paisaxe ou algo así, e que Castelao debuxaba dende ben pequeno, e se poño no cartel, supoño que lle darán importancia a esa parte da súa vida. Logo, tanto o título como a firma teñen un efecto así como difuminado e ademais hai fume ao redor, o que lle dá moito ambiente á foto. Ten un aire de intensidade, o que lle acaba de dar un tono máis misterioso, así que isto promete drama. De entrada, transmite que imos ver unha película biográfica, dramática e moi personal sobre Castelao. A nivel básico está ben, que non é que me sorprenda, pero a veces producións con moitos máis cartos fan as cousas moito peor. Entón, ver unha cousa así ben feita, pois tamén é de agradecer. Vale, agora imos un pouco máis profundo co contexto. Basicamente estamos antes de que Alfonso Daniel fora Castelao. E Castelao aparece como un home mozo e polo título podemos supoñer que é anterior á formación do Grupo Nós, o sea que antes do 1920, década de 1910. Non ten pinta de que vai a ser unha macrobiografía dende que nace en Rianxo ata que morre en Bos Aires. Pola contra, posiblemente este centrada nun momento concreto da súa vida de contradiccións e drama, xustamente os momentos anteriores que o leven a unirse a un movimento moito máis grande que el mismo. Arriba, o cartel só menciona a dous actores, a Xoan Forneas, que fai de Castelao, e a Cris Iglesias, que supoño que se sale así mencionada ao lado do prota, pois será moi mínimo co protagonista. En calquer caso, só sale Xoan Forneas na foto, así que debe ser unha historia construída e centrada sobre a figura de Castelao e non tanto das súas interaccións personais. Unha historia de conflicto de home contra si mesmo. Pero isto tamén pode responder a outras estrategias de marketing e a outras cousas que veremos máis adiante. Agora si entramos en materia. Deseño puro duro, así que imos paso a paso. O cartel ten o que precisa e nada máis. Por un lado temos a imaxe e o debuxo e por outro lado os 4 elementos textuais que traballan en conxunto e ben complementados. Así que neste punto si se cumpla a regla de menos e máis. Tema equilibrio. Sí, pero con un toque. Que hai unha simetría vertical na disposición dos elementos, pero non demasiada. Por exemplo, a mirada do protagonista vai cara á esquerda e o título ten unha orientación diagonal. E inda que todo parece centrado, son estas desviacións sutis o que lle dan vida á composición. Non é estática, hai intención, hai movimento. Hai un equilibrio, pero non é perfecto. Eses lixeiros xiros, a mirada desviada, o título ladeado, daño un aire de incerteza e de movimento. Un punto rebelde, como sutil, pero que funciona. Co tema do contraste hai dúas cousas que me chaman a atención. Por un lado, a luz parte a cara en dúas, unha zona iluminada e outra zona en sombras. Isto xa nos fala de conflicto. Non o sabemos todo del, pero el tampouco parece coñecerse, hai misterio, hai loito interior. Literalmente, as luces e sombras do personaxe, o que é unha metáfora visual, vaya. E por outro lado, o tema de contrastes de tamaños entre a cara e o título, que enlaza co tema das xerarquías. Está claro que manda, a cara. É grande, está no centro e domina todo o cartel. Basicamente pertence ao xénero de carteles con cara grande. Non confundir co xénero de carteles de media cara de frente ou cara máis grande que o póster, que esos son xéneros totalmente diferentes. Todo isto posiblemente nos fale de que é unha historia centrada no personaxe, non nas súas relacións, non no entorno, non na acción, senón na súa propia psicoloxía. Isto tamén está moi relacionado ca parte de marketing e a narrativa que intentan utilizar para vender a película, non? Unha película de Castelao. E despois nesta xerarquía ven o título que está ben presente, centrado, despois a firma de Castelao, un pouco máis sutil, e por último ven o debuxo e o fume que lle acaban de dar o toque máis personal ao cartel. Esta é unha forma clásica de xerarquizar a información para que se vaya aportando máis información en cada paso. Vale, sobre a técnica de imaxe, ou ben é un fotograma da película, o que suele ser bastante habitual nestes casos, ou tamén pode ser unha produción feita ad hoc para este cartel. En todo caso, transmite esa proximidade, ¿no? Esa cercanía, esa sensación de que aquí está comezando algo. A min pareceme suxerente, ten ese rollo de personaxe de Marvel aparecendo entre as sombras, ¿no? E despois este tema da mirada que apunta fora de plano. E isto xa un pouco fumada, pero acompañado un momento.
Segundo a programación neurolingüística, cando un mira cara abaixo á dereita, está a pensar en sensacións físicas ou emocións, o que cadra ca aura introspectiva e de conflicto. Aquí hai claramente un dilema emocional. E ligado a isto temos outro elemento que dá algo de movimento á imaxe, que é o fume, que probablemente veña do cigarro que Castelao se está fumando, pero que, polo que sexa, non consideraron apropiado poñer no cartel. O que aporta é algo de contraste con esta figura quieta de Castelao e transmite esta idea de home pensativo encerrado ca súa conciencia. E por último, o momento máis friki de diseño. E mira que eu non son fan das grellas, pero son super importantes. Así que decidín facer a proba e, claro, puxenlle arriba a grella da proporción áurea e bingo, o sea, o inicio do título encaixa xusto no punto dourado. E ademais, se nos axudamos desta proporción para facer unha grella de 3x3, vemos que a mirada do protagonista cae nun dos puntos de interés, polo que a nivel de composición parece que todo está pensado para que as 4 cosas que o compoñen funcionen da mellor maneira posible. Para min, un 10 no índice áureo, se me preguntas. En canto a tipografía, destaca por un lado do título, que independentemente de cal sexa ten ese aire clásico, non, da Times New Roman. Unha tipografía con serifa, elegante, pero composta dunha maneira original. Isto pode nos dar algunha pista de como intentan tratar unha historia que é do pasado, posta nunha presentación un pouco máis moderna. E por outro lado temos o Castelao na parte superior que semella unha firma dos seus debuxos, ca mítica O encima dunha liña. Asumo que se non é un calco dun original en concreto é unha recreación da firma deste período, pero é un detalle que lle dá personalidade, a verdad. Conclusión a nivel diseño? Moi ben xogado. Todos os elementos que hai están no seu sitio. Tanto a nivel xerarquía como composición é un exercicio máis que correcto. Ademais, gústame como as pequenas cosas, non? A mirada fora de plano, a composición do título, a idea do debuxo pareceme unha idea moi personal e que transmite moito. Con todo, é un cartel clásico dunha película biográfica, que a cara dun home turbado pola situación e o filtro así lavado como de foto antiga, pois xa che pon nun contexto moi concreto. Creo que a nivel marketing comunico o que ten que comunicar e iso vai ser a última cousa que imos analizar. A nivel publicitario, o que vemos é un anuncio dunha película que ten un claro reclamo: a Castelao, para todos os fanboys de Sempre en Galicia. O anuncio non é especialmente explícito a hora de representar a Castelao en canto a ideoloxía, non pon a bandeira, non pon a serea. Todo isto lévanos a pensar que non é a imaxen que queren dar de Castelao. Pero tamén isto é un mensaxe en si mesmo, estános a falar de que queren centrar a historia no Castelao máis persona e non tanto na súa faceta política. Se ben Xoan Forneas, que está tan mimetizado con Castelao que casi non se lle recoñece, está no cartel, Cris Iglesias, que tamén sale mencionada, non aparece. Entendo que terá un peso protagónico na película, pero que non quixeron meter a muller de Castelao para centrar a mensaxe da promoción en isto é unha película de Castelao. Tamén me parece moi curioso que non hai ningún reclamo no cartel tipo da directora de O Corpo Aberto, por exemplo. E falando de carteles de películas de Ángeles Huertas, tampouco hai unha frase que explique un pouco de que pode ir a película. Por exemplo, no Corpo Aberto o Ninguén marcha nunca de todo, ou en Esquecemonelos, o que non se di non fai parte da historia. Pareceme unha ferramenta útil a hora de dar máis información a un público sobre a propia película que van a ver, pero entendo que tamén Castelao xa é un reclamo suficiente para que vayas ver a película e non quixeran meter máis ruido visual. Por agora non hai versións alternativas do cartel, pero bueno, de todas formas eu seguirei atento ás súas redes sociales porque seguramente, según avance a temporada de premios e os críticos den a súa opinión, posiblemente empecen a aparecer versións con sellos dos premios, das nominacións, con comentarios, incluso, como fan películas máis corais, versións oficiais cos personaxes máis importantes, inda que en Instagram xa hai algunhas adaptacións. Conclusión, final, punto, final, agora sí, v2324.mp3. Eu creo que vai ser unha película moito máis centrada na persona tipo Alfonso Daniel que na figura do Castelao, pai da nación galega. Unha historia centrada na persona, en como lidia ca súa conciencia personal, política, social e como vai atravesando toda esa historia no período dos 1910 e como eso leva a convertirse no Castelao que hoxe coñecemos. En definitiva, a peli ten pinta de ser un drama intenso, pero unha aproximación moito máis moderna que o mítico biopic que botan na tele ás 4 da tarde. Para min esta película ten un reto moi importante por diante, que é falar dunha figura moi grande que todos temos na cabeza dende unha perspectiva moi personal en un momento moi concreto da súa vida. Pero se me prometen un Castelao íntimo, personal e
perturbado polas súas emocións, a min xa me teñen comprado. A película só ten que cumplir co que vende o póster. A maiores, agardo que a figura de Cris Iglesias teña un peso máis importante na película que no cartel e que non a mencionaran solo por facer promoción. A verdade é que teño moitas ganas de ver a película e ver se o canalizamos a nivel contexto, deseño e marketing e cadra ca vibra da propia película. Vémonos no seguinte vídeo se vos apetece. E se che gustou o vídeo, pois suscríbete, comenta, comparte, difunde, xa sabes, calquer apoio é moi ben recibido. Vémonos na próxima.